Comezamos a actividade física saudable. Hoxe utilizamos, pois eso, un pau de escoba, que pode ser similar a unha pica das que temos en actividades físicas e en educación física. E isto vai nos a servir para hoxe traballar moito membro superior. Vamos a traballar moito esta cintura escapular, de acordo? Bueno, que estamos, e xa podemos utilizar mesmamente a pica. De momento, como se fose un bastón, soltando, relaxando, facemos uns pequenos movimentos de nocelo, flexión, extensión, suaviña, cambios de peso. De momento, eso, uso de bastón, melloramos o equilibrio, vale? Sí, seguimos con unhas pequenas rotacións de tronco, seguimos con unhas pequenas inclinacións, xeonllos semiflexionados, dinámicos. Movilizamos un poquinho ombreiros a través da respiración. Xiros de novo, con pica xa no peito. De novo aquí inclinacións laterais. De novo elevacións de hombros. De novo por detrás, un pasino adiante, unha zancada, mirando frente, despaciño, suave, movimento lento e controlado. Cambiamos o pé. Así se vamos anticipando un poquinho os diferentes exercicios que vamos a tamén utilizar a continuación. Vale? Desde aquí, botando aire, flexiono o tronco. Recordade que é un movimento dirixido sempre pola cabeza, flexión cervical, dorsal, os xeonllos semiflexionados, arriba, unha máis. Seguimos aínda en proceso de quecemento, de preparación, e vamos a dedicar un pouquiño ao quecemento da cintura, neste caso pélvica, ¿sí? Colocamos a pica de bastón, seguimos de apoio. Se a colocamos sobre a esterilla non nos vai a resbalar, vai ser máis seguro. Pois veña, flexión, extensión, suave. 3, moi suaviño, 4, 5, cambiamos. De momento seguimos con movimentos lentos, suaves e controlados. Sempre a postura corporal, atendemos a iso. Vale? Abrimos e pechamos. Suave, cambiamos outros 5. Tronco erguido. 4 e 5. Apertura, cruzo, suave. Aí, movilizando. En este caso, a coxa dereita. Recordade sempre alineados, alineadas. Cambiamos, cruzo, contraria. Repetimos con un poquinho máis énfasis nas repeticións. Vamos a facer ahora 10. Subo e estendo. Vedes que teño glúteo isquiotibial, zona lumbar xa con lixeira tensión. Manteño o tronco erguido, vertical. Ben. Vamos ampliando un poquinho xa este traballo. Cambio. E de momento estamos aínda mobilizando, cada vez un poquinho máis intenso, en progresión, mellorando pouco a pouco eso, a nosa mobilidade, xa comezando a crear tono muscular, para xa posicionar os músculos en situación de movimentos un pouco máis intensos. Rotación externa, en flexión da coxa dereita, sigo. Respiro, cambio,
Lindo. Cruces. Apertura, cruzo. Abductor y abductor. Sigo. Tronco erguido. Cambiamos. Muy bien. Unha máis. Vale. Imos membro superior, xa cambiamos hacia arriba. Antes fixemos un traballo de respiración que agora vamos a facer incrementando a nosa capacidade de mobilidade do ombreiro, sempre xeonllos semiflexionados. Vedes que collín coa máxima amplitude, paso por diante, paso por detrás, adiante e despacio, coa respiración. Collo, solto, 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 arriba, eso é. Cando xa leve 4 repeticións aproximadamente, xuntamos nada, 1 centímetro de cada lado, un poquichiño. Pois veña, xuntamos brazos, xuntamos os agarres e xa resulta un poquinho máis costoso a nivel do ombreiro. Xa notamos que precisamos maior traballo en esa articulación. Xuntamos un pouco máis, detrás, agora sí que xa empeza a tirar, a estirar, a mobilizar, a ser máis exixente, eso é, última xa. E chego arriba, ben, fixarvos baixo un brazo, subo outro, seguimos mobilizando por detrás, baixo un e por diante, detrás e diante, e 3, e 4, 5, 6, dúas máis, 7, subo un, baixo outro, paso por detrás e cambio de sentido. Subo, baixo por detrás, sube contrario e ven por diante, subo, baixo, eso. E 4, 5, 6, 7 e 8. Cambiamos, seguimos mobilizando o membro superior, adiantamos perna contraria, colocámoslo no canto interno do pé e facemos este movimento de extensión adiante, cóbado alto hacia o costado. 1, 2, proyectamos o brazo adiante, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Cambiamos o pé, pero non o agarre, non a man, e colocando, en este caso no canto externo, máxima apertura e adiante. E abro. E vedes que o tronco non se modifica, mirada sempre ao frente, vertical, amplío atrás, despacio. Manteño un ritmo respiratorio cómodo. Os apoios son dinámicos, lixeira flexión sempre de xeonllo, para permitir que teñamos maior estabilidade e maior equilibrio. Veña, cambiamos, perdón, mantemos o mismo pé, pero cambiamos a man, porque ahora vamos a facer ese movimento circular, cóbado alto, eso. Traballo de cintura escapular, que xa vos digo que ao final da sesión traballaremos de maneira intensa. Eso é, sigo. Cambiamos o pé, canto externo e apertura e adiante. 2, 3, 4, 5. Ben. Dúas máis. E unha máis. Segunda e última serie, sinxela, cambiamos o agarre da pica
e círculos. O sea, vamos metendo un poquinho máis de intensidade, xa estamos rematando esta primeira parte de preparación, de quecemento con mobilidade articular, pero neste caso xa máis específico, dirixido a cintura pélvica e ahora cintura escapular, ombreiro. Cambiamos o pé, pero non o agarre, parte externa e aperturas. Tronco erguido, ben, xa lle estamos dando un poquinho máis de intensidade, de velocidade, abrindo atrás, eso é, sigo, xa estamos evolucionando este quecemento para chegar en moi boas condicións á parte principal, que xa require de estar ben preparados, ter o corpo ben preparado. Ben, cambiamos, cambiamos a man, pero non o pé, porque vamos a facer os círculos, tronco erguido, traballo de ombreiro, cóbado atrás, amplio, xa dinámico. Eso é, movimentos moi fluidos, moi amplios, cóbado atrás, e cambio o pé, canto externo e aperturas. E 2. Sempre xeonllos semiflexionados. Ben. Abrindo. Rematamos agora este quecemento con 2 ou 3 estiramentos xerais, pica adiante, flexión de xeonllo, deixamos brazos extendidos, peitos e cai entre os brazos, botamos aire, deixamos caer o peito, cambiamos o peso a un lado. Estes primeiros estiramentos, recordade que non son desactivadores, deberían de ser activadores e simplemente en este caso tratan de ampliar un pouquiño a nosa capacidade de mobilidade e buscar unha longitude óptima dos músculos. Collemos, estendemos o brazo, agarramos onde coincida e sin mover o agarre da man, empurro hacia arriba, eso é, empurro hacia arriba, estendendo a musculatura do ombro, sobre todo dorsal ancho. Veña, cambiamos, agarro, estendo, pegando a pica a mí mesmo, agarro donde me coincida cómodo e empurro hacia arriba. Estendo, vale, a modo de bastón, de novo, cuádriceps, traballo de estiramento da musculatura do anterior a perna. Cambio, non necesitamos de momento, repito, demasiada amplitude nos músculos, demasiada distensión, relaxación, sino todo o contrario. Vale? Sendo de novo un bastón, un apoio, tronco erguido, zancada e estiramos un poquinho soas, ilíaco, perna posterior extendida, aproveitamos tamén para estirar xemelgo da perna que está extendida, posterior e planta pegada. E do outro lado, exactamente o mesmo. Ben, xa esta primeira parte de quecemento tanto xeral como específico de cintura pélvica abdominal está listo e pasamos un pouco ao desenvolvemento da forza e resistencia. Vamos a facer mediante ahora un pequeno circuito de exercicios dinámicos e funcionais e logo mediante unha proposta divertida, xa veredes. Poño un poquinho de música, vos parece? Veña. Aí estamos. Ben, primeiro, collendo máis ou menos a anchura de ombreiros, un pouco máis cómodo, brazos extendidos, os pés situados a anchura de cadeiras, vamos a baixar xeonllos hacia a punta dos pés, facendo esa media sentadinha, pero co tronco completamente, o vedes, o tronco extendido, os brazos en extensión tamén, por encima da cabeza.
e subo, e baixo controlado, e arriba, son 10 repeticións, e 3, e 4, e 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Mantén la pica ahí arriba, necesita de equilibrio y necesita de una extensión de tronco continua, con cual nos favorece a postura. Anchura de cadeiras, por detrás y estendo. Vedes que tiene un pé adiantado con respecto a otro. Estendo cóvados, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 3 series vamos a facer, vamos unha, continuamos, baixamos un pouquinho isto. Mellor así. Vamos ca segunda, seguimos a anchura de cadeiras, me poño de lado para exemplificar mellor e ven con esta flexión de hombro, estes brazos extendidos sobre a cabeza, vedes que vai o peso atrás, manteño o tronco ben extendido, denso, controlado, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Adiantamos unha perna con respecto a outra, anchura de ombreiros e estendo tríceps, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Me poño de lado de novo para que vexades como baixo extendido. Terceira xa de sentadilla. Estendo. Arriba. Estendo. 8, 9 e 10. Brazos extendidos y estendo cómodo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Primeiro bloque, listo. Cambiamos. Facemos ahora un split. O split ou zancada ao frente, se onde abaixo e estendo. E coa outra perna e estendo, sí? Pois veña. 1, 2, estendo, tronco erguido sempre. 3, eso é, mantendo a verticalidade. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Collo anchura de ombreiros, quizás un pouco máis cómodo, arriba e 1, paro, 2, 3, 4, 5, 6, inclinación lateral, completamente lateral, 8, 9, 10, segunda, split e 1, 2, 3, 4, aplicar un mero bastón neste caso, un apoio, pero me axuda a manter a verticalidade do tronco. Dúas máis. Vale. Arriba, inclinación lateral, 1, paro, me coloco de lado para que vexades que vou completamente de lado, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Terceira, zancada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, estendo, 7, tronco erguido, 8, 9 e 10. Arriba, inclinacións, 1, 2, 3,
4, 5, 6, sigo, 7, 8, 9 e 10. Moi ben. Último. No último bloque pasamos a pica por detrás, adiantamos unha perna, mirando ben ao frente, vedes que mirando adiante, baixo, con lixeira flexión de xeonllos para estar cómodo, non exagerada, lixeira, pero baixo co tronco ben extendido. E fago esta especie de reverencia, este saúdo de bons días que te chaman, ¿sí? Flexión, facemos 5 con unha perna adiantada, 5 coa contraria. E logo remataremos con un traballo de elevacións de talóns. Pois veña, 5 con cada, me coloco de lado e pum. Tronco extendido. 3, 4, 5 coa outra. 1, 2, 3, 4, 5 e arriba. Coloco diante e elevacións 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 e 5 máis de cada, pero sobrecargando, vedes que importante que sea a seguridade apoiada dentro, encima da colchoneta. Teño un talón detrás, un pé apoiado, 4, 5 e para buscar maior estabilidade cambio de man, 2, 3, 4 e 5. Segunda serie, esta reverencia hacia adiante, lixeira flexión de xeonllo, mirando adiante, espalda retiña, 1, 2, tiro de ombreiros e cóbados atrás, 3, 4, 5, cambio, e 1, 2, 3, 4 e 5. Vamos con elevacións de talóns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sobrecargo a un pé. 1, 2, 3, 4, 5, cambio de lado, e 1, 2, arriba, 3, 4 e 5. Vamos para a terceira, veña. Sobre os ombreiros, pé adiantado, flexiono, 1, 2, 3, 4, 5, cambiamos de perna, flexión 1, 2, 3, 4, 5 e elevacións 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Sobrecargo no celo, elevando o talón, 4 e 5 veces, cambio, 1, 2, 3, 4 e 5 veces e listo. Moi ben, pasamos á última parte, moi divertida. Vamos a facer un campeonato náutico, vamos a facer un triatlón de 3 especialidades que van a ser o piragüismo, o remo e a canoa, ¿sí? Ben, como se van a executar esos movimentos? Para o piragüismo, máis ou menos a pica anchura dos ombreiros, vou con un extremo diante, e logo outro, e logo outro, e outro, e vedes que un movimento dinámico de lanzar de maneira alternativa unha especie de puñada, puñetazo hacia adiante, eso. O segundo, o remo, me coloco de lado para simplificado, flexión de xeonllo e tiro hacia máis ou menos a altura entre tórax e ombligo aproximadamente. Esto, facemos esta remada. E por último, para a canoa, apoio un xeonllo e vamos a facer, vedes que se estou remando, vou a remar polo lado dereito, man dereita vai abaixo, outra arriba, e traigo, e
e fago este xesto de palada lonxe que traigo, ¿sí? Con codo alto e flexionado atrás, e vamos a facer a mitade do tempo con por un lado e a outra metade por o lado contrario, ¿sí? Vamos a traballar o tempo, porque este campeonato de remo que vamos a facer en 4 escenarios diferentes, vamos a traballar 50 segundos, é o que dura cada unha das regatas, e 10 segundos de cambio rapidísimo, porque este é o triatlón náutico que necesitamos cambiar de especialidade, moi rapidamente. Entón, programa o teléfono, que aquí o teño xa, recordade que era este tipo de sinal, cronómetro detenido, e ese outro para rematar, de acordo? Entón, imos ao primeiro escenario que vai a ser a primeira regata na lagoa da Frouxeira, que vamos a comezar xa, 50 segundos de piragua, movimento continuo, son 50 segundos de regata, veña. Vedes que levo os xeonllos dinámicos, o tronco se balancea de perna a perna, pero mantén a estabilidade, a verticalidade. E estamos aí coa piragua. Veña, imos xa con esta regata. Estamos na lagoa da Frouxeira. Estamos remando de xeito imaginario, porque a lagoa da Frouxeira é un espacio protegido. Non poderíamos facer, en teoría, este tipo de deportes náuticos, non? Veña, estamos aí con 3, 2, a pirauga. descansar, Descansamos e cambiamos hacia o remo. Recordade que era este xesto. 3, 2, Estamos, xa cambiamos o remo. faltan Veña, 2 series, aí, estendo, botando glúteos hacia atrás, a espalda ben estendida. Lanzo hacia adiante os brazos, estendendo ben os ombros, sombreiros, flexión de xeonllo, as costas estendidas e incorpórome por completo. Esta segunda fase dura, este remo. 3, 2, E xa chegamos ao final da segunda das regatas, vamos a canoa. Vamos a contar 3, 25 palabras. Pois veña, te falta 1, 1 serie, 2, entrenamiento, 3, 4, adiante, 5, 6, vedes que traslado tamén o peso diante. 10, 11, 12, 13, 14, 15, vamos a contar máis poucas menos, 20 por lado, porque vamos máis lentos de 1 por segundo, e 20, cambio, e logo ao contrario, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 1, descansar, e vos ter que contar unhas 15 por lado. Moi ben. Primeira regata, lista. 2, 1, tiempo completado, Tempo completado. Veña, temos a primeira regata lista. Na Frouxeira, pois temos que ver quen foi o campión ou campiona, e se non o fomos temos que recuperarnos para a seguinte, que é a regata da Lagoa de Doniños. Pois veña, o mesmo, temos ese triatlón de 3 probas que son o piragüismo, o remo e a canoa. Listos e listas? entrenamiento, Lagoa de Doniños. Pois veña, nos toca coa pirauga. Trasladámonos do concello de Valdoviño ao concello de Ferrol para esta segunda xornada de regatas, realizando este triatlón de 3 especialidades náuticas. Vamos co piragüismo.
dinámico, lanzando hacia adiante esas mans. Eso é. 3, 2, 1. Descansar. Descansamos e vámonos xa preparando para facer a segunda parte, o remo. Lanzamos e tiramos. E veña, aí, remando. Aí, me pollo de lado e vedes o xesto dinámico de flexión, extensión. O ritmo, o que vos queirades, o ritmo de parada. Depende das vosas pretensións, se ides a por medalla ou non. Veña. Son 50 minutos, son probas de resistencia. 50 segundos, perdón. Veña. Estendo, tiro. Ritmo respiratorio cómodo. Vamos a dar. 3, 2, 1, cambio. Vamos á última proba deste triatlón na Lagoa de Niños. Imos coa piragua. 3, 2, E son 15. Unha, parada, dúas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e cambio. E 1, 2, longo, adiante, 3, traslado peso adiante, así tamén traballos a perna, e se soas. Buscando a palada lonxe, cova do alto. Imos xa vendo, xa temos a meta adiante. 2, Listo. descansar. En segunda regata lista, Lagoa de Torniños. Imos xa hacia a terceira. 3, 2, Rematou o tempo. tiempo completado. Eso é. A terceira regata. A terceira regata, de novo, volta a Concello de Valdoviño. Imos ao encoro das forcadas. Pois veña. Nas forcadas, esas tres probas que van a comezar Entrenamiento. xa. Pois veña, imos alá coa piragua. Xa nos trasladamos a ese novo emprazamento que aquí sí está permitido para os deportes náuticos, na realidade, co cual si queredes realizar na vosa vida real cando saíamos deste confinamento, si queredes practicar deportes náuticos, pois é un bo lugar, así como o último dos escenarios que agora vos paso a relatar. Ben, seguimos con esta proba de piragüismo dinámica, tronco extendido, traballan os ombreiros. Ben, imos aí. Xa estamos 3, ao final, vendo a meta descansar. e cambiamos hacia o remo. Pesen en apoio de enxo de cadeiras, dinámico e estendo. Ben, 2 series. venga, vamos a ver. Tiro, estendo, tirando hacia o peito. Estendo, flexiono, buscamos ritmo, respiratorio cómodo, cova dos saltos e sempre remato por completo o movimento estendendo o tronco e 3, flexionando os brazos. Ben, descansar. e esta última proba desta terceira regata imos a comezar xa con canoa e parada hoxe. Serie. 2, Entrenamiento. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, cambiamos de lado e buscamos
pasamos longe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, veña, 10, xa estamos casi no reta final, vendo xa a meta, 13, 14 e meta, e 15, moi ben, finalizamos a terceira regata, e para acabar este campeonato, rematou o tempo. Para rematar este campeonato, todo se decidirá na proba final, que nos trasladamos de escenario e imos hacia as Pontes, hacia a Lagoa das Pontes. Esta lagoa artificial, donde tamén se poden practicar na realidade actividades náuticas, así que xa sabedes. Comezamos. Veña, Lagoa das Pontes. Continuamos con esta última proba que é decisiva para o campeonato. Pois veña, imos dando todo xa. Hai que exprimirse, hai que botar toda a enerxía na pirauga, ombreiros hacia diante, veña. Esos 50 segundos de máxima intensidade, o que sexa quen de incrementar a súa velocidade que o faga. Eso sí, mantendo o xesto, mantendo o dinamismo e facendo que a palada sexa efectiva. Veña, imos algo. Sufrindo un pouquiño, que xa estamos na derradeira, temos opción de medalla, temos que ir a por ela. Descansar. Estamos moi ben situados. Temos que facelo ben na seguinte, que é o remo. 3, 2, Ben, así, tiro. 2 series. 2, 3, 4, 5, 6, veña. Ese ritmo de remada, estendo. Va, botando todo, dando todo xa, toda a enerxía posible. As costas ben estendidas, ou a cabeza sempre guiando a extensión. E chegamos á meta. Última. Derradeira serie desta última regata. Vamos ca canoa. 15 veces por lado dereito, amplio. 1, 2, 3, veña, moi longo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, con os saltos. Veña, unha máis, el cambio. Va, longo aí, unha parada, buscando a auga moi lonxe. Veña, o público das Pontes, animando en esta recta final de regata. Veña, últimas paradas, xa empezamos a ver a meta, vamos moi ben situados. 3, 2, E chegamos. Bárbaro, conseguimos moi boa clasificación. 3, 1 e listo este tempo. Ben, completado. vale. Soltamos un pouco de pernas, soltamos un pouco de brazos, pasamos á parte final. Nada, dúas cousiñas de reforzo da nosa faixa natural, de secore, e unhos estiramentos lixeiros. Veña. Antes de comezar, movilizamos un pouquiño para recuperar a nosa mobilidade de tronco. Facemos aí can e gato. Traballamos hoxe todo continuo. As tres series que normalmente facemos alternando posición prono, lateral, supino, vamos a traballar incrementando a intensidade adicado a unha única porción que, por exemplo, sería, ahora
a posición prono, boca abaixo, esas tres series serán seguidas. Recordade, posibilidades sobre cóvados e onllos, sobre mans e onllos, máis sinxelo, sobre cóvados e pés é o máis complexo, ou sobre mans e pés. Eso sí, sempre mantendo a elongación do tronco e a alineación con respecto ás pernas. Pois comezamos en aquela posición que máis vos guste o que irades e facemos os 20 segundos isométricos, aguantando esa posición. Pois veña. 3, 4, 7, 8, 9, 10, 15, 18, 19, 20, apoio. Ben, na seguinte facémolo unipodal a unha soa perna ou, se estou sobre xeonllos, a un só xeonllo. Si? Pois arriba, glúteos contraídos, abdomen tamén e unha perna en alto. 3, 4, 5, 9 e 10. Cambio. 8, 9 e 10. E apoio. E o último, facémolo dinámico, donde vamos a abrir ao lateral os apoios. Más dinámico. Apreto glúteos, apreto abdomen, subo e 1, 2, 3, 4. Abro, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Apoios e onllos, recupero despacio. Primeira serie dedicada á parte anterior do core, listo. Cambiamos a un lateral. Recordade, sobre cóvado ou xeonllo, ou perna extendida, como prefirades. Estático e despois faremos variantes dinámicas. Estendo e aguanto. Mans e pés lonxe. 5, 6, 9, 10, 15, 16, 18, 19, 20 e apoio. O seguinte dinámico, xeonllo a cóvado. 15, 1, 2, 3, 4, manteño fixa a pelve. 5, 4, 3, 2, 1 e apoio. Ben, e a última, en este primeiro lado, a última dinámica, pero en este caso o dinamismo se produce na zona da pelve. Sobre xeonllo, brazo extendido, toco e arriba, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e apoio e baixo. Veña, do lado contrario, eses mesmos. Apoio antebrazo, xeonllo ou perna extendida, o que prefiras, según queiras máis ou menos sobrecarga. Primeiro, estático, brazo extendido e perna arriba. Pois veña. Manteño. E despacio baixamos. Ben, segunda dinámica, cóvado, xeonllo, ¿sí? Arriba e mantendo a pelve estática fixa. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e apoio. E a última tamén dinámica, donde erguemos en este caso a pelve, ¿sí? Brazo en este caso vertical hacia o teito, porque nos indica si podemos facer correctamente esa subida ou baixada. Veña, 3, 4, 5, si é moi costoso, apoio esta, e subo
de xeito igual, a ver, veña. 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Apoio. E o último, 3 series tamén sobre esta posición de ponte ou plano inclinado supino. Brazos arriba, apoio os talóns e a primeira serie 20 segundos estáticos. Apreto glúteos, subo e aguanto. 1, 2. ...15, 16... 20 abaixo. Segunda, unipodal, como fixemos antes en posición prona, boca abaixo. Sobre un pé, estendo o outro. 10 segundos cada un. Arriba e estendo. 1, 2, 3, 5, 6, 10. Cambio, apoio e estendo contrario. 8, 9 e 10. Apoio e baixo. Terceira e última dinámica. Estendo e encollo os apoios de pernas. Ombligo, glúteos apretados, subo, estendo, estendo, encollo, encollo. Encollo, encollo. 6, 7, 8, 9, 10. Unha máis. Estendo, encollo e baixo despacio. Moi ben. Última transición hacia o repouso, hacia a volta a calma. Precisamos de destensar a musculatura. Soltamos, movilizando membro superior e inferior, relaxando. Movemos en todas as direccións, sacudimos as pernas, balanceamos veces unha e outra, coloco as mans detrás da zona occipital, apoiando a cabeza sobre as palmas, se cruzan, movilizando aí un poquinho a pelve e as coxas, xa de maneira solidaria, ambas pernas xuntas. Aguanto, brazos en cruz xa. Vimos respirando, soltando suave a tensión. Cambio. Regresamos. Flexión de xeonllos, brazo en meales, cabeza ben apoiada, os ombreiros tamén, tiro e solto. Pequeno balanceo guiado pola respiración. Manteño unha flexionada, a outra extendida. Talón arriba, puntas dos dedos hacia o xeonllo. Cambio. Cambio de novo, pero a perna flexionada se estende e intenta buscar a este niño, o chan, ampliando o ángulo entre ambas pernas para estirar de paso, ampliar a flexibilidade dos psoas. Talón arriba, punta do dedo hacia o xeonllo. Cambio. Estendo unha hacia arriba e a outra no chan. Talón arriba. Despacio, flexiono, apoio en un costado,
para a transición hacia a posición de sentado. Abrimos, o adiante, baixo, ventre. Cada vez que boto aire, avanzo muy gradualmente, muy a modiño, progresivo. Recupero, cambio a unha perna. Uso a respiración para destensar y cambio. Al lado contrario. Avanzamos. Y recupero. Extendo adiante, cruzo a outra por encima, por derriba dela, extendo o tronco, tirando hacia min, la perna flexionada, extendendo o glúteo. Cambio. Despacio, pasamos a posición sobre xeonllos, estiramos un poquito adiante, que esta posición maometana. Despacio, arriba, xa que traballamos bastante a cintura escapular, adicamos dous exercicios en específico, en concreto, hacia o ombro contrario, cóbado. Vedes que está flexionado 90 grados. Adicamos unos segundiños a distender a musculatura, neste caso, das costas, dos ombreiros e a parte posterior das omoplatas. Cambio, cóbado hacia ombreiro contrario, brazo vertical. Vale, por derriba, vedes que a man diríxese costas abaixo, mentras tiro deste cóbado, aguantamos unos segundiños con o tronco vertical. Y como segundo parte complementaria, inclinación do tronco. Cambio o mesmo. Primeiro tronco vertical, me centro en estiramento do dorsal, na musculatura do ombreiro, en esa musculatura escapular, e agora xa un poquinho máis toda a cadena muscular lateral, intercostais, serratos, oblicuos e transversos. Regreso, recolócome unhos estiramentos intuitivos de desperezamento e listo, por hoxe. Moi ben, boa regata. Veña.